Enxe, e outro punto máis. Ui, que fácil o saque, mira que ben. Ahora desplazando el longo para David Clifford, supoño, que recolle moi ben. Foi, vaise. David Clifford, E 2 desde puntos. aí, Creo que vai este sí buscar que os entra, ¿no? dous, e se vai potente. Impresionante, que 2 puntos para el David doble punto máis Clifford. espectacular. Como recibe co defensa detrás toupando, lleváis igual. 46 metros, Que- aproximadamente. Sí, hai que darlle cunha forza e cunha precisión impresionante. E que é unha máquina. Pues aí está Kerry. Intentando dar a réplica, empatar o partido. Vámonos achegando xa ao treito final desta primeira metade. De momento igualadísimo este encontro, 7-8. E Kerry coa oportunidade de empatar. Que ben. Balón dentro da área, atención que pode marcar, pode chegar ao gol. É golazo. Fallou de antes, pero ese non o fallou. O gol de David Clifford. Penso que o pase foi do seu irmán Podi, que viu moi ben o desmarque, un pase milimétrico. Ese amago que lle fai, esa finta que lle fai o porteiro é boísima, mira. Pues aí está. O primeiro gol do partido, estirouse Neal Morgan. Non Logo pudo Morgan chegar. buscar o xornal e dixo gol. Impresionante, que é unha máquina. 7 puntos que acumula David Clifford, el soíño. Eso é.